xullo de 2007 e constituído por Ana Amado Reino, Patricia Rojano Otero, Paula Fernández González, Andrés Luisín de Galloso, Mercedes Núñez Fernández, que sendo secretaria do mesmo, con veces en voto en representación de Iciosidade de Galicia, Elena Pérez. Acordou darlle o premio por unanimidade a obra titulada Baixo o lema Carbueiro e recomenda a editorial a publicación da obra de poesía Mácara Nácara. Antes da réplica, unha persoa do xurado, Ana Amado, vai explicar a razón por que. A obra que se presentou baixo o lema Carbueiro son 34 historias protagonizadas por animais, nas que destacan a súa originalidade e imaginación. Ademais, salienta especialmente a capacidade de evocar imaxes valéndose dun emprego lúdico da linguaxe con algunhas interesantes referencias literarias. Por se tratar da proposta máis innovadora de todas as presentadas e a máis cuidada desde diferentes perspectivas como a creativa, a lingüística e a plástica, o xurado considera a merecedora deste premio. En Parella de unha boca, enumerar a todos os presentes a súa lectura, aquí van 3 besos. Este era un camaleón que non sabía cambiar de cor, vendo que os demais camaleóns si podían puñarse verde de arexa. Ás veces burlábanse ben e puñarse vermello de ira. Chegou a enfermar e puxos amarelos. Coa febre deliraba e creu que unha fantasma e agarrou pavor e puxos en branco. O pobre camaleón andaba medo. Para consolalo, a súa nai preparoulle unha tarta enorme e puxose morado. Esta era unha balea que aboiaba plácidamente na superficie do océano, co surtidor a pleno rendemento. A auga caía sobre o lomo mentre entoaba a súa eterna canción de balea. E dixo para sí: como me gusta cantar la lecha. Este era un cuco que traballou durante 30 anos nun reloxo. Cando lle chegou a hora da xubilación, o cuco regresou ao bosque de onde partira. Farto de cantar as horas, as medias e os cuartos, no bosque únicamente cantaba unha vez ao ano, a primavera e tudo. E esta é a historia dun premio Merlín, na que o xurado fallou e nin malada fallou. Carlos López Gómez. Buenas tardes a todos. En primer lugar, quiero dar las gracias a Editorial Xerais por convocar todos los años o Premio Merlín. Dar tamén as gracias, por suposto, aos membros do xurado deste ano por escoller o meu traballo entre todas as obras presentadas. E só vou dicir unha cousa, que non hai nada mellor que gañar o Merlín. Só hai unha cousa mellor que gañar o Merlín, e é gañar o Merlín e que se entreguen na fermosa illa